A declaración por parte da Xunta do casco histórico da cidade como área rexurbe. Trátase dunha ferramenta moi positiva para recuperar esta zona dun xeito gradual. Precisamente os populares sinalan que os seguintes pasos que debe dar o Concello é a apertura da Oficina de Rehabilitación do Peri e a realización do plan de dinamización correspondente a esta zona. Esta oficina que se encargaba da xestión urbanística e de rehabilitación do casco vello leva pechada dende febreiro do ano 2022 e o servicio foi desmantelado repartindo os traballadores no edificio de urbanismo. Agora, dende o Partido Popular, consideramos imprescindible evitar a súa reapertura para que se aproveite ao máximo esta aposta da Xunta pola recuperación do casco histórico de Ourense. Como sabedes, o goberno local carece dun plan de vivenda, sabendo que é o problema máis acuciante e que máis preocupa a sociedade actualmente. E, dende o Partido Popular, non nos imos a quedar cos brazos cruzados ante esta situación. Pola súa banda, a concelleira Sonia Ogando, que asumiu responsabilidades de urbanismo no anterior mandato municipal, explicou cuestións técnicas desta declaración e amosou a súa satisfacción pola decisión da Xunta. La declaración de área rexurbe por parte de la Xunta de Galicia es una gran noticia para esta ciudad. Además de las actuaciones en marcha que ha indicado mi compañera, tenemos que recordar que la Xunta de Galicia, con anterioridad y a través del programa Rexurbe, ya adquirió inmuebles en el casco histórico de la ciudad, como por ejemplo calle Pelayo 9, Colón 8 y 16, Libertad 28, Cervantes 29 y además se rehabilitaron otros tres cedidos por el Ayuntamiento de Ourense situados en la calle Villar números 1, 3 y 5. Un área rexurbe es un área de regeneración urbana de interés autonómico. La Xunta, siempre a instancias del Ayuntamiento, declara un área de delimitación en la que se efectuarán una serie de estrategias de carácter social, económico, arquitectónico y urbanístico para la recuperación de ese ámbito y su humanización. Deciros que ahora que la Xunta de Galicia declaró el área rexurbe, el siguiente paso es que el Ayuntamiento de Ourense presente un plan de dinamización. Este plan de dinamización analizará las necesidades del área, la relación de costes y el proceso de ejecución para cubrir las necesidades tanto de carácter comercial, infraestructuras, necesidades de vivienda y para mí y para mis compañeros muy importante también las carencias sociales que hay actualmente en esa zona.